no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a este primeiro informar do mes de setembro, no que lles falaremos do adianto da apertura de campaña na confraría de Noia e tamén da presenza de toxina na ría que obrigou o peche de 2 polígonos bateiros na boca da ría de Muros. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. A Marea Vermella obriga a pechar 2 polígonos bateiros na ría de Muros, Noia. A de Pontevedra permanece prácticamente pechada na súa totalidade. A Confraría da Pobra leva agardando dende o mes de xuño por un motor para a lancha do Pósito, así como diverso material de oficina. 53 son as novas prazas de amarre coas que conta o Porto de Santomé en Cambados, suporán unha gran mellora nas condicións de traballo dos profesionais. Xa hai data para a apertura da campaña marisqueira en Noia, será o día 18 de setembro. As perspectivas, segundo as últimas mostraxes, son moi boas, con gran presenza de berberecho e ameixa. Aínda que barallaban dúas datas, o 4 e o 18 de setembro, finalmente a Confraría de Noia decantouse pola última para abrir a campaña marisqueira. Tiñanos baraxado dúas fechas, o 4 de setembro e máis o 18, e, bueno, foi o cabildo, e debatimos e tal, e escolleuse o 18, porque había algúns compradores que non facía moito xeito, e, bueno, por iso se decideu o 18 de setembro, e, bueno, as muestras que demos xa aí atrás, pois, estaba bastante gordo, e, bueno, estaba ben. Agora, o día 12, vamos dar outras muestras aos compradores, antes de empezar, 5 días antes, bueno, seguro que está ben, gordo, bueno, empezar porque a xente xa está preparando todo para empezar, bueno, hai bastante marisco, bastante berberecho, babosa, xapónica, bueno. A espera de retomar a actividade dende o Pósito seguen a traballar na retirada de algas, máis de 1000 kilos diarios, e na posta a punto das concesións. Todos os anos hai, non? Pero hai veces que ven un poquinho máis. Este ano nós temos como ano pasado, en Arosa teñen máis. Pero, bueno, hai que quitar así non asfixia o marisco, porque a ver demasiado verdello fai como unha manta e non oxigenea o marisco que o tapa, nin se alimenta co fitoplancton e morre, non? E por iso hai que andar todos os días quitando verdello e, bueno, non deixar a guardia como todos os anos e bueno, facer ben as limpiezas, a vigilancia, os depredadores e, bueno, sempre hai traballos depois de acabar cada campaña, non? O próximo domingo, día 10, terán a asemblea cos mariscadores e a vindeira semana realizarán a toma das últimas mostras antes de volver ao mar. Aínda que as perspectivas son boas, os anos de experiencia fan que o patrón maior sexa cauto á hora de vaticinar os resultados da campaña. Cruzan os dedos ante certos factores naturais, como as riadas ou a toxina, que poderían afectar moi negativamente a actividade extractiva. As perspectivas son moi boas, pero eu sempre que a experiencia que teño, pois hai que esperar a que non veñan as toxinas e nin riadas fuertes, porque con estas sequías nunca se sabe, aí novembro e decembro vir riadas fuertes, ojalá que non, pero hai que telas en conta as cousas da naturaleza e, bueno, as perspectivas son moi boas, os bancos están espléndidos. Precisamente a toxina acabou por facer acto de presenza na ría de Muros, Noia, onde xa se decretou o peche de 2 polígonos bateiros. Polo momento, Arousa líbrase.
Tras un ano atípico no que a toxina non fixo acto de presenza nin na primavera nin no verán, o Intecmar vende decretar o peche de 2 polígonos bateiros na ría de Muros Noia. A paralización da extracción en aproximadamente unhas 70 bateas non colleu por sorpresa aos produtores, xa que as últimas mostraxes detectaban elevados niveis de toxina nas proximidades e as chuvias dos últimos días provocaron a súa entrada na ría. Malia que se estaba traballando moi ben coa extracción dunhas 20 toneladas diarias, os bateiros recoñecen que a época forte da produción non comeza ata outubro, polo que agardan que a Marea Vermella remita antes. Nestes días de paralización, moitos produtores aproveitarán para realizar o desdobre das cordas ou labores de mantemento. A ría de Arousa líbrase polo momento, aínda que xa se están a realizar controis exhaustivos para coñecer se a evolución da Marea Vermella acaba por afectarlle. Na de Pontevedra tan só permanece aberto un polígono en Portonovo. A Confraría da Pobra volverá a trasladarlle unha serie de demandas á Consellería do Mar, entre elas axudas para a rexeneración de zonas improductivas ou para a adquisición dun motor para unha lancha de opósito. A Confraría da Pobra leva agardando dende o mes de xuño por un motor para a lancha do opósito, así como diverso material de oficina que lle teñen solicitado á Consellería do Mar. Vimos pedindo un motor xa desde xuño, que tivemos unha xuntanza, eu daquela estaba enfermo, pero foron aquí representantes da cofradía e pideuselle un motor para un fora a borda para unha lancha que temos sin motor daqui da cofradía, xe que non temos que nos despache o barco. Tamén pedimos diverso material, como ordenadores, como caixas, como etcétera, etcétera, e non tivemos contestación. Reiteramos as chamadas, as cartas, 2, 3 veces, ainda esta semana mismo, creo que lle mandamos outra vez, e seguimos sin ter contestación. Estas non son as únicas demandas do opósito pobrense que leva anos solicitando axudas para a rexeneración das zonas marisqueiras. Entenden dende a directiva que se debe facer de xeito progresivo e non fixar grandes obxectivos que non se traducen en investimentos reais. A ruta da Consellería, eu diríalle que a ruta que empezara, o sea, que as etapas foran de 2 kilómetros, que non fora dar a volta ao Himalaya, viñera por Australia e despois se pegaron a volta por África. Se estamos pedindo cousas concretas todos os anos, o mismo, e non nos concede, parece un mendigo á porta dunha iglesia, pero é o que eu teño que seguir pedindo. A mí non me dan nada. A espera de que a Administración atenda as súas demandas, a Confraría ten previsto realizar unha actuación de rexeneración nunha pequena parte das súas concesións, pero que xa se teñen solicitado os permisos pertinentes. Estes son acordos que se tomaron na Asamblea de Mariscadores a Flote, ou se dixen que nós temos que empezar a mirar que hai que reinvertir na playa, e a mellor maneira é metendo novo sustrato, porque o vello, xa che digo, ou está viciado, ou está así tal, ou está metido debaixo do hormigón, como digo eu. Entón hai que volver a facer novos bancos. Os vellos, polo que fora, corrientes ou que tal, están medio estocados, pois habrá que facer novos bancos. A experiencia que temos nós, e máis outras cofradías que o están facendo, é que cos novos bancos que é un éxito total. A ameixa, máis o berbereche, máis toda pega aí, queda a gusto. Entón eu, constatando isto, eu non sei os técnicos se non poden facer unha especie de ruta e guía por eses bancos que se fixeron novos e miren a ver se funcionan ou non funcionan. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. Falamos agora de varias novas relacionadas con portos de Galicia, entre elas a cuarta fase do plan da limpeza de dársenas ou a posta en marcha dos novos pantaláns no porto de San Tomé. Todo listo para que comece a cuarta fase de limpeza de dársenas que se pon en marcha dende Portos de Galicia. O presidente desta entidade sinalou que serán 5 as zonas onde actuarán nesta cuarta fase, entre as que se atopa o porto de Vilanova de Arousa, o de Meloxo no Grove, Baiona, Bueu e Cesantes, no concello de Redondela. O que pretendemos co plan,
é retirar do fondo das dársenas diferentes materiais, diferentes obxetos que a veces de xeito accidental e outras veces pois con certa intencionalidade quedan depositados, e así dese xeito tamén mellorar a seguridade nas augas interiores, impulsar a protección da fauna mariña, porque moitas veces que haxa ese tipo de obxetos acaba digamos, afectando a esas especies e tamén reforzando a sostibilidade ambiental dos nosos peiraos. O presidente de Portos de Galicia quixo deixar ben claro que non se trata de realizar unha dragaxe, senón da recollida de residuos que van caendo nesas dársenas. Queremos sempre decir tamén que unha limpeza do fondo dunha dársena non é unha dragaxe propiamente dita. A dragaxe é outro tipo de actuación donde, bueno, pois se adoitan retirar materiais que poden ser lodos, que poden ser áridos, etc. Isto é, insisto, obxetos que van caendo nas dársenas. A veces, decía antes que a veces se ten dado que caen accidentalmente contedores, a veces o que caen son nasas, caen tamén caixas de manipular peixe, etc. Durán lembrou que no pasado ano recolleron 85 toneladas de lixo desas dársenas e que os traballos neste 2017 comezarán o vindeiro 18 de setembro e terán unha duración aproximada dunha semana. A flota pesqueira de Cambados conta con 73 novas prazas de amarre. Os novos pantaláns do Porto de Santomé xa están en funcionamento e melloran de xeito notable as condicións de traballo do sector profesional da zona. Os pantaláns estuvémolos vendo e creo que están feitos nun bo material, levan a posibilidade tamén de poñerlle luz e suministro de auga, entón eu creo que dá gusto vir a Arousa por estas cousas. A día de hoxe xa están adxudicadas prácticamente todas as prazas, principalmente por embarcacións que xa estaban neste porto, pero non contaban con servizos básicos. Todavía hai sobre 9 ou 10 que están sin asignar todavía. Pero bueno, toda a xente que demandaba un sitio, que se presentou os papeles e os trámites en tempo e forma, ten a súa plaza a asignar. Pero bueno, sempre hai un marxen de maniobra para novos usuarios. Agora queda pendente decidir o uso que se vai dar ao espazo que con esta reordenación queda libre na zona das Goritas, actuación que depende de Portos de Galicia. Unha vez se complete o traslado e a reubicación, as que quedan libres, se mantén todos os pantaláns, se desmonta algún módulo, estamos estudiando temas, tamén vendo a demanda que hai, que non a temos todavía estimada. Hai algunhas demandas de asociacións de embarcacións de recreo e de pesca deportiva que tamén querrían otar, entón irase vendo con portos. Quintana apuntou ademais que cos traballos realizados ao longo deste 2017 o sector pesqueiro da Ría de Arousa conta con 500 novas prazas de amarre. Con estas me parece que sumamos un total de 500 novas plazas de amarre en toda a Ría de Arousa, 300 que se fixeron no Xufre, estas 73 e 125 en Boiro, co cual, pois eu creo que é unha boa cousa. Estamos facendo o que temos que facer dende a administración e darlle solución aos problemas que teñen os nosos mariñeiros. As obras contaron cun investimento de case 200.000 euros. Pois así rematamos o noso informar desta semana. Tan só nos queda despedirnos, lembrándoles que estaremos de volta o vindeiro xoves a mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa canle de YouTube ou da nosa páxina web canalriasbaixas.com. Ata o vindeiro xoves. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.